A Vicerreitoría do Campus de Ourense convoca por primeira vez as bolsas de desprazamento Ourense Rural Mestrado. Están destinadas a axudas nos seus gastos alumnado matriculado en estudos de mestrado universitario neste campus no curso 24-25, que reside en concellos rurais de Galicia. A iniciativa está dotada con 15.000 euros polo Campus Auga, o proxecto de especialización do campus de Ourense acreditado e financiado pola Xunta de Galicia. O obxecto destas axudas é atender o custo económico que supón a realización de estudos de mestrado universitario para o alumnado empadroado en concellos rurais de Galicia, distantes dos campus universitarios e con dificultades de conexión a través de medios de transporte habituais. Entre os requisitos para ser unha das persoas beneficiarias están estar matriculado en titulacións de mestrado universitario en centros propios do campus de Ourense neste curso e estar inscrito no padrón dun concello de Galicia de 5.000 habitantes ou menos, con 12 meses de antelación á finalización do prazo de presentación de solicitudes. Esta axuda é complementaria e compatible coa axuda ao estudo UVIGO e coa bolsa de carácter xeral do Ministerio de Educación, Formación Profesional e Deportes.